aquí neste entorno espectacular que temos para presentar, despois de máis de 20 anos, outra vez, os bailes de verán que temos no parque para persoas maiores, tanto maiores como non tan maiores, todos aqueles que se queiran acercar todos os domingos de xullo e de agosto de 7 a 9 da noite. Aquí teremos música para todos os públicos. Entonces, bueno, é unha maneira de incentivar as persoas maiores para que salgan das súas casas, para que se divirtan, xa que non teñen moita actividade, por desgracia, e bueno, animarvos a todos, pero non só xa digo xente maior, senón tanto maiores como a novos, como de mediana edad. Aquí podes aproximar todo o mundo ao parque a bailar todos os domingos de 7 a 9, meses de xullo e agosto, exceptuando o domingo da festa do pulpo.